audiovisuales públicos de Galiza son un servicio esencial que ten como misión difundir contidos destinados a garantir a cultura e a lingua galega, a independencia e a veracidade da información, o pluralismo, a cohesión social e territorial, a promoción dos dereitos fundamentais e das liberdades públicas e a calidade da propia democracia. Eses contidos son representacións simbólicas que afectan a maneira de oír, de ver, en definitiva, de experimentar o mundo que vivimos e, polo tanto, requiren dun papel activo da cidadanía á hora de establecer criterios orientadores e de vixiar o cumprimento dos mesmos. Isto é, requiren da participación e do control social. O Executivo Galego manténse encuestradas a nosa radio e a nosa televisión. Actuando o servizo da Forza Política no Goberno, a actual dirección da CRTVG antepón os intereses do Partido Popular os valores de carácter ético-político nos que debe fundamentarse o servizo público, relacionados coas necesidades democráticas, sociais e culturais do noso povo. Sánchez Izquierdo, designado a dedo hai 13 anos, polo outrora presidente Alberto Núñez Feijóo, é a expresión dun modelo de radio e televisión que non garante a independencia do ente público, que reduce a variedade, o equilibrio e a calidade do conxunto de programación e servicios audiovisuais destinados aos diferentes públicos, que posibilita a emisión noutras linguas distintas do galego, que non potencia a participación do control social, que dá entrada ao capital privado e deixa nas súas mans boa parte da programación da CRTVG, comprometendo así os valores de servicio público. As organizacións sociais, culturais, sindicais, políticas e profesionais abaixo asinantes, consideramos que a sociedade galega debe sair o rescate do noso servizo público de comunicación audiovisual. E expresamos a nosa firme vontade de defender a existencia dunha radio televisión pública que garanta o respecto escrupuloso ás fidelidades, imparcialidades, neutralidades, veracidade e pluralismo informativo, erradicando a manipulación e a cancelación de contidos e de profesionais. Que recupere a perspectiva da realidade social, laboral, económica e cultural do país e de todo o seu tecido social nos contidos informativos, divulgativos, educativos e de entretenimento. A tal fin, garantirase o dereito de acceso segundo criterios objetivos de representación e implantación social sen que poida excluirse ningún grupo social e co máximo respecto ao pluralismo e á participación democrática de toda a sociedade galega. Recupere a cobertura territorial de todo o país e as desconexións locais. Esas desconexións locais son espazos fundamentais para o dereito da cidadanía a acceder ao que acontece na súa contorna máis próxima. Que promova e defenda a identidade de Galiza, da súa lingua e da súa cultura, co estímulo a produción editorial, teatral, musical, audiovisual e demais expresións artísticas e escénicas do país. A CRTVG
lugar, ten que xogar tamén un papel estratégico na convergencia digital e ten que garantir a presencia do galego nas plataformas digitais. A través dos contidos, a igualdade e a non discriminación, a diversidade sexual, integrando a perspectiva de xénero e fomentando accións positivas, así como o uso da linguaxe non sexista. Que preste especial atención á programación dirixida á infancia e á mocidade, por canto que representan o futuro da sociedade. Recuperando... Pois así, o xabarín ou outras iniciativas recuperarás unha das principais funcións para que foi creada a Galiza, o fortalecimento da cultura e lingua propias de Galiza, así como o seu papel educativo, socializador e galizador. Que dispoña da estrutura, dimensión e recursos materiais, orzamentarios e humanos necesarios para desenvolver con autonomía as misións de servizo público que ten encomendadas. Que cumpra a súa función estratégica como motor do desenvolvemento da producción audiovisual independente, con transparencia e evitando a concentración das compras nun número reducido de proveedores. E, por último, instamos aos poderes públicos de Galiza o cumprimento da normativa do sector audiovisual público galego, nomeadamente a designación do director xeral por maioría cualificada do Parlamento. Tamén hai que establecer os objetivos xerais que debe cumplir a CRTG a través do correspondente mandato en marcha, a aprobación do Estatuto Profesional e o Consello Informativo, ou a creación dunha autoridade audiovisual independente que vele polo cumprimento da función do servicio público encomendada a CRTG conforme aos principios expresados neste manifesto. E para rematar, se me permitides a título individual, como Manuel Pampín, un xornalista que leva 37 anos na Cúbica, quero facernos un simple comentario. Estou orgulloso de ver tantas agrupacións e tanta xente apoiando os medios públicos galegos esta manifestación. E, por suposto, representantes políticos que se ven por aquí. Precisamente, eles quero dirixir. A CRTVG non pode ser un xogo de cambio, un saque de ti para poder meu, é un cambio de cromos. Creo que os medios públicos ten que ser goberne, ten goberne un exemplo de honestidade, de honradez, de pluralidade e de veridade. Así que, por favor, este é un robo, que son a decisión para todo o povo. Gracias.